O CEIP Filomena Dato de Barbadas vén de recibir un recoñecemento pola súa participación nun programa Erasmus a través dun proxecto con colexios doutros países. Esta iniciativa comezaba o curso pasado cos rapaces de primeiro de primaria. Fixemos un proxecto con centros de Turquía, de Grecia e de Italia, e o proxecto iba sobre aprender a partir do erro, non? Das emocións, traballaba un pouco as emocións, foi unha proposta así de Grecia, e, bueno, nos unimos e traballamos unha serie de actividades nese proxecto. As actividades creo que tamén las poden contar eles. Se fixo, a parte das 3 conexións que era para compartir algún momento, incluso en algún momento unha canción ou calquera cousa, se fixo unha primeira actividade que era un cómic. No cómic un rapaz tiña problemas porque tiña medo das súas notas e cada centro aportou unha parte dos sentimentos dese neno. Por exemplo, a frustración que tiña na aula aportou na un país. Despois, como como el o tomaría coa familia e como tomaría co alumnado. Pasaban ese momento malo e o que pensaría o neno, non? Despois, unha segunda actividade foi realizar con unhas normas, digamos, se puña unha foto, un centro puña unha foto facendo algo mal, e entón os demais tiñan que decir cal era, non? Nos, por exemplo, puxemos a nenos correndo pola aula e os demais centros tiñan que decir que tiña que haber unhas normas, que non podían correr na aula, e a última actividade que tamén foi así era por grupos facer un collage de Picasso. Entón, o que eles máis lembran son as relacións que entablaron cos rapaces doutros países. Falamos cos nenos de Turquía, Italia e Grecia e fixemos un cómic, un Picasso e un libro de normas. Tiñamos un papel e tiñamos que tirar un dedo a ver que número nos tocaba. E tiñamos que pintar o do número que nos tocaba. Yo solo me acuerdo de que le cantamos una canción. Compañeros, ¿cómo estáis? ¿Cómo estáis? Gusto saludaros, ya me